decía antes Patricia, serán roubos de oportunidade. Bueno, agora o analizaremos, porque de feito hoxe imos a examinar a situación nun concello de Curtis, aquí na Coruña, onde están fartos comerciantes, tamén en domicilios, destes roubos que a reflexión é que moitas veces custalles máis repor o dano que causan entrando nos establecementos que o propio botín roubado. O medo aos roubos marca o día a día dos veciños de Curtis. Nas últimas semanas, os delitos vénense sucedendo. Casas, empresas, comercios... Ninguén se salva neste municipio coruñés. Os atracos comezaron nada máis soar as badaladas de Noitevella. Xa na madrugada do comezo de ano, os delincuentes alunizaron nun negocio de subministracións. A aparatosa operación saldouse cun botín de 5 pares de botas de goma e un escaparate esnaquizado. Os coches cos que cometeron o asalto tamén eran roubados. Bares, almacéns, restaurantes... Todo tipo de negocios se viu afectado por este pico de pequenos crimes. Os propietarios dos establecementos chegan a perder máis cartos polos danos causados que polo botín que levan os ladróns. Pero as casas tampouco están a salvo. No que vai de ano rexistráronse polo menos 3 roubos en domicilios. Nun deles, os autores entraron por unha fiestra en plena tarde e levaron 3 reloxos. Os ánimos están caldeados polos 2 últimos asaltos rexistrados esta mesma fin de semana. Os delincuentes tiveron que marchar coas mans baleiras. Querían facerse con algo de maquinaria a gasóleo, pero un veciño sorprendeunos e fuxiron. Con todo, provocaron danos de 1.500 euros na maquinaria e na porta que tiveron que forzar. O domingo, os taleiros e comerciantes reuníronse de urxencia para tomar medidas ante esta vaga de crime. A veciñanza e os negocios de Curtis están fartos e piden o reforzo da presencia policial, ao tempo que sospeitan dunha familia instalada hai un par de anos na localidade. Mentres non se detén os culpables, sobre os veciños do concello planea unha pregunta: quen será o seguinte? Claro, por eso aí os ven, os veciños pois están organizando, reclaman máis presenza policial, pois piden en definitiva máis medidas, Diego. Efectivamente, Rocío, aquí hai unha gran preocupación en Curtis, tamén unha fartura tanto entre os comerciantes como entre os veciños. De feito, xa está de saber a gran cantidade de xente pois que esta mañá tivo a ver estar con nós, tanto afectados como non afectados, que queren denunciar a situación, como é o caso, no caso dos afectados de José Manuel. Que tal? Moi bons días. Buenos días. José Manuel, contanos, cal é a situación que se está a dar aquí nos últimos meses? Pois unha inseguridade total, roubos casi todas as semanas, non sabes, tanto van a casas como a locales comerciales, vale isto todo. Non se segue un mesmo patrón, é dicir, vale un pouco de todo, distintos tipos de comercios, vivendas... Vale un pouco de todo, vale un pouco de todo. De feito, ti estiveches afectado por estes ladróns, non? Entraron nunha propiedade túa. Efectivamente. Como foi exactamente o que pasou, que foi o que viviches? Hombre, vives unha inseguridade total porque cando chegas encontraste sin nada do que tes. No meu caso levaron maquinaria de obra e gasoil. Pero os veciños colindantes entraronlles tamén. Non foi o meu solo. E que o que rouban, polo xeral? Que o que buscan? Cartos, materiais? Que exactamente o que buscas? Pero cartos é ferramenta, principalmente. E canto tempo levades sufrindo esta situación? Tan continua un par de meses. Con cantos roubos aproximadamente? Sabría decir, pero ao mellor 12 ou 13, polo menos. Claro, que se di pronto, 12-13 roubos neste pobo que falábamos agora. Un pobo pequeno nun par de meses, creo que xa está ben. Que son aproximadamente 4.000 habitantes, 12 roubos nos últimos 2-3 meses, é, claro, un número enorme. Unha auténtica salvajada, eso. Pois moitísimas grazas por falar con nós, José Manuel. Estamos tamén, compañeiros, cun veciño que non se viu directamente afectado por estes roubos, pero que tamén quer denunciar a situación, que é José Antonio. Que tal? Moi bons días. Hola, que hai? Buenos días. Bueno, sí, evidentemente, a preocupación é máxima en todo o concello, non solamente no núcleo de Curtis, porque isto, lógicamente, uns días é nun lado e outros días en outros. Agora ben, a preocupación é máxima porque o que hoxe lle pasa a uns, mañá lle pasa a outros. Levamos unha temporada de que isto é un sin vivir constantemente. Entonces, lógicamente, pues queremos denunciar esta situación ante quen corresponda. Pensamos que aquí hai que tomar medidas porque isto se está tomando un cariz que é insoportable, vamos, eso mismo, non pode ser.
Isto non pode ser. Cal pode ser o motivo desta vaga de roubos? Vos, os veciños, falades dunha falta de seguridade, non? Por falta de efectivos policiais. Bueno, evidentemente, esa é unha delas, por a falta de efectivos policiales, pero non é a única, non é a única. Eso é a primeira causa, evidentemente. Agora ben, despois hai que ter en conta de que a parte das forzas de seguridade do Estado, de que hai unha carencia moi importante delas, pois eles fan o seu traballo, pero pouco importa de que se deteñan a estas persoas e despois as levan a presencia das autoridades judiciales e estas pois chegan aquí antes que os denunciantes. Isto non pode ser. Evidentemente as autoridades judiciales teñen que tomar cartas no asunto, a delegación do goberno e a subdelegación teñen que tomar cartas no asunto porque evidentemente levamos unha temporada moi grande de que isto é, repito, é insoportable, é un problema de gran calado en todo o concello de Curtis. Pois moitísimas grazas tamén por atendernos, José Antonio. Compañeiros, este un pouco sentir aquí en Curtis tanto dos comerciantes como da veciñanza que está moi preocupada por esta vaga de roubos no concello nos últimos 2 meses. Bueno, pois aí queda esa mensaxe dos veciños e veciñas de Curtis, os que estamos aí vendo en directo, que falan de preocupación máxima, Patricia, de sin vivir. Sí, é que por actualizar o dato, eu se non teño malentendido, na segunda semana de xaneiro foron 11 os roubos contabilizados. Nunha poboación tan pequena, isto causa alarma, sí ou sí. Creo que xa houve algunha reunión entre o Concello, precisamente a subdelegación do Goberno, para ver como se pode articular unha posible solución a este tema. Que, Rocío, non pasemos por alto, é unha cousa que comentaba o compañeiro e que a mí me parece moi perigosa, e é que nun destos atracos cruzáronse as víctimas cos ladróns. E iso é o peor que che pode pasar nun atraco. O sea, se che van a roubar, que che roube un profesional. Porque vai a ser moito máis seguro para ti que te atopes con unha persoa semiprofesional, semiamateur, como parece que son, que está acontecendo aquí, e que te cruces con eles, porque ese sí que pode ser incluso un risco para a túa, non vou dicir para a túa vida, pero sí para a túa integridade persoal. Entonces, totalmente razonable o que están denunciando os veciños e articular a solución, primeiro paso, máis patrullas na calle. Claro, é que les falan, por exemplo, de que hai unha patrulla para varios concellos, que é algo do que algunha vez xa falamos aquí. Claro, a velocidade de resposta é que é humanamente imposible, é dicir, cando queren chegar, pois xa se foron. É disuasoria, nin resposta nin disuasoria. Totalmente, porque, claro, os tempos de reacción son moi altos, non? De todas formas, sí que é certo que enfrentáronse os ladróns, no? Que veron os ladróns o tal, pero bueno, realmente temos a sorte tamén, no? Sin minimizar o problema, que é un problema importante, que a delincuencia aquí en Galicia non é especialmente violenta, no? Quero decir que normalmente pois nos roubos sempre se opta, pois, inda que haxa contacto visual, tal, pois os ladróns optan por escapar e non facer frente aos habitantes da casa. No? Pero sí que é necesario, que é imprescindible unha maior presencia policial, ou seja, que realmente a día de hoxe hai unha merma absoluta, e despois tamén que se volva outra vez as patrullas a pé, o sea, hubo moitas iniciativas neste sentido do que se falaba de policías de barrio, de realmente que coñecían os comerciantes, que se preocupaban dos seus problemas, porque a veces hai contravigilancias, entón, pois, se a policía vai a falar cos comerciantes, pois sempre poden decir, oye, pues mira, había un coche que non era habitual, estaba mirando por aí e tal, cosas que ao mellor non vas a denunciar, claro, non? É que é certo que hai xente que non está a favor, pero que é de sentido común que a presenza policial evidente pois ten un poder disuasorio, sí. Claro, sobre todo ante xente, como dicía agora Patricia, sen especial experiencia, que se poda pôr nerviosa. Claro, evidentemente. Que pode haber algunha adicción polo medio tamén. Claro, sí, porque ao final realmente os botíns tampouco estamos falando de grandes fortunas, non? Claro. Creo que escoitei unhas botas de goma nun caso, é dicir que realmente son ladróns que operan con un pouco á caída, parece, non? En canto ao que buscan, pero evidentemente a presenza de seguridade, de policía, de garda civil, pois debería ser disuasorio. O que pasa que, bueno, eu entendo que os números son os que son, a dotación é a que é, non... E logo entendedes tamén isto que dicían aí, Gloria, desa sensación de logo van ante o xuiz, non? Non hai unha pena, digamos, que disuasoria tamén. É que por levar unhas botas de goma e unha aixada,
non vai ir para a cárcel. Corríxeme os expertos nestas historias. Bueno, depende de cantas botas roubas anteriormente. E da forza que fixera e todo. Pero que si che crea, di quedaste con iso. E é o sentimento popular, que entran por unha porta e salen por a outra. E logo como... E logo medo. Sí,